igualdade. Como en torno hai, xira todo o demais. Entón, comentarvos, como tedes aí, a min non me sirve, nin me serviu nunca, esa charlita puntual, ¿no? De facer o xe un obradoiro, de mañan dar unha charla, outro día invitar a alguén a falar. Eso sempre me parece, bueno, está moi ben, por suposto, pero me parece que é absolutamente insuficiente, que con eso non facemos nada. Entón, me currei estas cousas que estades vendo aí, en cuarto da ESO, daba un programa de educación afectivo-sexual que, en base a un libro que editei no 94, que se chama Eros materiais para pensar o amor, que hai moita xente que seguiu tamén utilizando, porque eu eran os meus materiais e recursos para traballar nas aulas todos estes temas, e logo moita xente foi utilizándoos, porque fixen, eso tamén é certo, non? Fixen moita formación do profesorado. Entón, iba dándolles ferramentas a xente que lle daba tanto medo afrontar estes temas, non? E ás veces, cando tes, bueno, cando tes materiais, tal, te sintes máis apoiada e podes facelo con máis comodidade, non? Outro programa era de educación emocional en terceiro da ESO, traballar todo o mundo das emocións, dos sentimentos e demais, e en educación para a cidadanía, ata que non la chimparon coa LOMCE, era a materia que impartía en segundo da ESO. A maiores vos podedes imaginar, como catedrática de filosofía, teña que dar historia da filosofía en segundo de BAC, e antropoloxía, filosofía do dereito, todas as optativas. Pero a min realmente o que máis me gustaba e o que máis me interesaban eran estas cousas, porque aí era onde eu tiña moitísimo campo para experimentar e facer cousas que se saían dos programas oficiais, ¿no? Entón o que fun facendo foi, dende o principio, fun editando os materiais que iba elaborando, porque así de alguna maneira me cubría. Fixarvos que en tempos de Fraga, cando empecéi facendo o curso de educación sexual e me publicaron o libro de Eros materiais para pensar o amor, a Xunta o publica, o auspicia e o tal, era a Xunta de Fraga, e estaba como previsto tamén para como un libro de ética para cuarto da ESO, con lo cual, bueno, pues está ben cubrirse un pouco as espaldas, sobre todo cando os tempos non son do máis favorable, non?